Que é para vos a paz? Paloma, tranquila. Xogar con xogos de mesa e tamén co abuelo traballar na cuadra e cando o abuelo me axuda a facer cousas e a abuela eu solo e a miña abuela tamén facemos o castillo máis grande. Para estar alegre. Recorrer. Para que no filme non poden hacer. A xogar con meus amigos. Corazón. Mamá. Peace.